Hoxe íamos preparar unha ensalada de pasta. Estes son os ingredientes que imos precisar. Pasta, que pode ser calquera tipo de pasta, peituga de pavo, olivas, millo e maionesa. Estas son as cantidades. De pasta vamos a precisar 130 gramos. De peituga de pavo, 180 gramos. De olivas, 75 gramos. De millo, tamén 75 gramos. E de maionesa, uns 40 gramos, aínda que as cantidades poden ser variables. O primeiro que vamos facer é poñer unha pota a ferver, e mentres vamos cortando o pavo en dados. Unha vez que a auga empeza a facer burbullas, metemos a pasta na pota. E tamén añadimos un pouco de sal e esperamos ata que a pasta este feita, máis ou menos 15 minutos. Cando a pasta este feita, retirámola do lume e metémola nun escorredor para sacarlle a auga. Finalmente, poñemos a pasta nun bol e engadimos os ingredientes. Primeiro, a peituga de pavo cortada en dados. Despois, as olivas. E despois, o millo. E finalmente tamén a maionesa. Despois de añadirlle os ingredientes simplemente mesturamos e xa teríamos a ensalada de pasta feita.